Hai dúas opcións, como diante de todos os problemas: actuar ou perderse en reproches. E o Bloque, desde logo, o que opta sempre é por propoñer solucións, por buscar solucións, poñelas encima da mesa, e logo, obviamente, se temos responsabilidade nós de levalas adiante, pero senón, igualmente, responsablemente, exixirte a quen ten que adoptar esas solucións, pois que as tome, que amañe problemas. Estamos a falar dun problema, e molesta dicilo, que se vía ben. A situación do Vales Villamarín vía se ben, desde o momento en que no 2008 nacen alrededor de 130 nenos e nenas en Betanzos, e o centro ten as plazas que ten, que xa non abondarían. Co cual, estamos ante un problema de falta de previsión da administración responsable do centro, que é a Xunta de Galiza, e tamén isto nos leva a un terreo recorrente neste mandato que expira, que é a falta de previsión e a irresponsabilidade, hai que dicilo así, dun goberno municipal que aínda a día de hoxe non explicou por que non se deu os terreos para construir un novo colexio en Betanzos. Isto sería parte dos reproches, pero que o noso, como dicía, é poner solucións encima da mesa, o negar cos datos que facilita a APA, cos datos que recabamos da propia dirección do centro. Planteamos a Xunta de Galiza, e así o fixamos nunha batería de iniciativas parlamentarias das que agora nos darei conta, crear 3 novas unidades no centro para que non haxa ningún cativo cativa de Betanzos e da área educativa de Betanzos que teña que ir a cursar o ensino obrigatorio, ou ben a centros relativamente cercanos pero que xeneran uns problemas engadidos como serían Miño, Zadorríos, Bergondo ou Abegondo, ou ben derivados a un centro de ensino concertado e religioso que hai en Betanzos, que nós entendemos que quen queira ir é moi libre de facelo, non nos opoñemos a ese tipo de ensino, ni moito menos, pero no BNG entendemos que os poderes públicos, que a Xunta neste caso, teñen que garantir prazas escolares suficientes para que todos os, neste caso, cativos e cativas en idade de cursar eses estudos poidan facelo nun centro público, que despois opten por outro tipo de ensino, que xa é unha decisión personal, moi respectable, e que, desde logo, non temos que valorar ni moito menos. Pero, en todo caso, insisto, a Xunta de entrada ten que garantir prazas suficientes, que é unha cuestión, pois, que, obviamente, e está de manifesto e alarma social creada abondo elocuente, non se está a cumprir agora mesmo en Betanzos. Por esa cuestión, e por o que dicía, presentamos iniciativas, unha batería de 4 iniciativas parlamentarias pois no Parlamento Galego, no sentido de unha proposición non de lei directamente instando a Xunta a crear esas 3 unidades e adotadas co profesorado necesario para cubrir de xeito provisorio esta situación, e outras 2 preguntas no sentido de, tanto para a resposta escrita e para a súa resposta oral na Comisión de Ensino do Parlamento Galego, para explicar as medidas que ten pensado adoptar a Xunta de Galiza para solucionar esta cuestión e o calendario de traballo no que pensan cubrir esta cuestión, porque ten nada vale que respondan a primeira parte que vamos a facer a medida A, a medida B, a medida C, se despois non hai un calendario para levarlo a cabo e para cumprir con esa medida, que daría un brindis ao sol ou algo así. Nos queremos que se solucione o problema. E nese sentido presentamos tamén unha moción nos concellos da área educativa de Betanzos, Coirós e Paderne, pois o mismo, instando a Xunta de Galiza, e leo literalmente a proposta de acordo, a realizar todas as xestións necesarias para crear provisoriamente as 3 unidades que precisa o Colexio de Educación Infantil e Primaria Francisco Vales Villamarín de Betanzos, xunto coa dotación dos 3 profesores tutores e un especialista en inglés necesarios para afrontar esta situación. Todo isto tendo presente que esta é unha saída provisoria e que o que realmente é preciso é desdobrar o centro, porque é o máis masificado de Galiza, o segundo en número de matrículas, é un centro que nos últimos 4 anos veño medrar a súa matrícula nun 4% e pasando de 880 alumnos no curso anterior, 904 e sobre 930 para o curso que ven a previsión da esa dirección, e que non se está acompañando este mes, pois xa non vamos a falar da mellora das instalacións, porque non salín hai 20 anos dese centro e por aí anda, pero, en fin, non? Entón, a situación víase vir, e o lamentable é chegarmos a este punto para que a administración responsable do centro pois non
non tome medidas ou se vexa forzada a tomar medidas por unha cuestión de demanda veciñal e de demanda de xustiza, ademais, porque non é de recibo, insisto, que o segundo centro número de alumnos deste país estea nas condicións que está o Valls de Llamarín. O señor conselleiro, xa digo, vai ter que respostar desta situación a Consellería, non sei se contestará o conselleiro, se contestará por director xeral interposto, pero van ter que dar unha explicación de por que se chega a esta situación e van a ter que plantear saídas, xa digo, a nós nos gusta facer a crítica ou facer o reproche, neste caso plantear unha solución, o bloque por unha solución encima da mesa para sair provisionalmente da situación que se dá no Valle de Llamarín, sabendo en todo momento, insisto, que a solución é desdobrar o centro, que non é sostible, pois xa inda que a matrícula se mantivera, non aumentara, non é sostible un centro así pois a estas alturas do século XXI, non? Eu casi deixo aquí, agora calquera cuestión que